Niños que quixeron falar co quen anda aí. Ben, esta tarde temos en primicia un dos tronos que empregarán os Reis Magos este ano, que é único no mundo. E temos con el, ademais, o mestre carroceiro Juanjo Rodríguez. Boa tarde. Boa tarde. Ti diseñaches, non sei para que majestade diseñaches este trono. Este trono está para o Baltasar. Baltasar. É un rei... É o noso, é o noso. Que vamos a decir de Baltasar? Está precioso, Mira todo o que leva aquí todas estas flores. Isto que material é isto, Juanjo? Pois está feito, principalmente, en alambre, e despois leva pedrería de varias formas, así como unha teliña moi fina que é o que aguanta precisamente a pedrería. Despois, bueno, o trono en sí está fabricado en teca, que, bueno, como vedes... Vale, madeira... Sí, é de verdade. Trono, cuidado, Eleva, non sei se coiros, cai, que lle metiche aí? Sí, en principio leva un polipiel para o que é o asiento. Témolo tamén fabricado con o que é en roxo e incluso en terciopelo. Non merece menos Baltasar. E todo isto inspirado en algo, non? Porque ti en que te inspiras? Efectivamente. Nos o que cando collemos unha temática, como é a dos contos do Nadal, por exemplo, plantexamos unha carroza. Isto é unha parte da carroza que, en este caso, as fadas do Ano Novo, que, de alguna forma, a alegoría da carroza en sí leva unha primeira parte que é todo o entorno nevado do fin do ano das neves e que entra despois as fadas con un reloxo que marca as 12 da noite e que é onde ven despois a parte da primavera, que precisamente inspiramos con este trono en teca e con todo o que o armazón floral que leva detrás e que, bueno, aquí está sin a microlámpara, porque isto tamén leva a microlámpara. Así? Porque todo en LED agora xa. Ahora todo LED, sí. Pero é artesanía porque non hai outro igual a este, entendo, non? Non, esta é unha peza única. É unha peza única. Nós cando diseñamos primeiro en 3 dimensións e levámoslo despois cos ferreiros que traballan connosco, que de alguna forma dámoslle despois peza por peza. Isto está posto pedra por pedra, o sea, un traballo moi artesanal. A pedrería é espectacular, todo o que leva. É increíble. Non sei que flores son estas, que flores imitan. Bueno, isto en principio é unha flor... En botánica xa te collimos, non? No, en botánica nada. No, vamos a ver. Isto é como se fora unha rosa aberta e que de alguna maneira damoslle uns tonos en plata para que colla un brillo que a Navidad. A Navidad é brillo, é luz. Fantasía, non? Sí, é unha fantasía. E a ti onde che ven toda esta tradición? Bueno, veño de unha familia de carroceiros de toda a vida, nacín entre elas, e que, bueno, que de alguna forma... E que facía a tua familia antes, hai moitos anos? Sí, empezou o meu avó, depois seguiu o meu tío, eu nacín no taller, de aí fai 32 anos que me dedico profesionalmente a facer carrozas. Teño un grupo de xente que son tamén moi artesanos, todos eles son artistas, porque tes que ter o don. E o don notase cando a xente que traballa, bueno, crea as pezas que hai por toda Galicia, que é impresionante. Estamos a ver diferentes creacións para a visita das súas majestades os Reis Magos. Sí. Creo que, preguntaba Roberto, que facía o teu avó, que tipo de diseños facía? Claro, como cambiou este oficio? No, bueno, moito, evidente. Antiguamente, isto todo empeza cas batallas das flores, en Ourense. E que dai... Ten as carrozas para as batallas das flores. Claro, pero claro, é que estamos a falar... moitos lugares. Batallas de flores de 1926, que se data, e que iban en carros de bois. E que a partir de aí eran flor natural, todo hai que decirlo. Sí. A partir de aí, despois, bueno, intégrase a Navidade, intégrase o Carnaval, intégrase outras... Sí, pero as carrozas iniciais eran das batallas das flores. Aí empezou o tema das carrozas. De carrozas que se movían polo medio da xente, que iban... E que aí despois, bueno, foi un pouco tamén o comenzo de leválo a outras aplicacións, como a Navidade. Batallas das flores, que tamén é moi típico en Portugal, non sei se vos traballades tamén para Portugal. Nós traballamos para todo... Es que é curioso. Nós, Ourense, é a cuna, de aquí exportouse a todos os sitios en Galicia, Vigo, a Coruña, bueno, un montón que podría nombrar, e incluso Castilla León. Bueno, hai moitos sitios onde nós seguimos traballando e mantendo esas tradicións que datan, pois eso, da época do meu avó. Claro. Sí, de principios do século XX, sí. Bueno, da verdade que é un privilexio traballar nesto. E traballar moito, me imagino, porque canto leva a facer isto?
Bueno, nós isto é unha peza que estamos a falar dos 3 meses. Carai. Claro. E incluso que o propio diseño antes tamén hai que darlle No, digo carai porque me moita- pareceu pouco tempo para todo o traballo que leva. Pois Juanjo, Temos privilexio cerca de 100 carrozas este ano no Toma. que as calles de, bueno, en Galicia, moitas poblacións, e que, bueno, que de alguna maneira vanse ver diseños incluso, bueno, pues, moi espectaculares. Dende logo que ten moi boa traza, Como, Juanjo. Como gustaría a mí ser rei, que, para decir que maten a ese. Como? Va así, un lunes, mátalo a ese. Pois deixamos que Roberto Vilar probe. Moi bonita, Oh. parabéns polo traballo, isto é artesanía pura e dende Ourense para todo Galicia e para moitos sitios máis. Pois moitas gracias. Noraboa polo A ti, traballo, Juanjo. parabéns. Enhoraboa. Moitas gracias. E veremos a Baltasar subido neste trono. Nos volvemos a Vilabol de Abaixo na Fonsagrada, onde a gran maioría